Profesionais do mar reclaman a redución do IBE dos produtos pesqueiros para incentivar o seu consumo. O sector pide tamén a declaración de zona catastrófica logo do inverno. A pesca e o marisqueo en Galicia e na comarca están a pasar por momentos complicados. As confrarías arrancaron o ano sen actividade por mor dos temporais que azoutaron a comunidade e agora os profesionais están a retomar a normalidade na súa rutina. A pesar disto, o futuro non é moi positivo e os profesionais piden medidas para incentivar o consumo dos produtos do mar, como pode ser a baixada do IBE. Estamos anos reclamando que se nos baixe o IVA tanto do peixe como da carne, porque son produtos esenciales, para eles non son, porque saben que son os produtos que máis se consumen, que son esenciales. Vemos atónitos tamén como se están en outros sitios, en outras comunidades autónomas, como se dan por zona catastrófica, como se sacan axudas do goberno para Andalucía, para outras comunidades, bueno, para zonas catastróficas, en cambio en Galicia, co que estuvemos pasando este inverno, co que hacemos, pois é casi inaudito, non? Que non contaran con nós para sacar unhas axudas. Xa que sinala que nesta ocasión o Goberno Central non baralla declarar zona catastrófica a costa galega. O que estamos reclamando, e estamos mirando, é que sí sabemos que estamos tendo reunións ca nosa comunidade autónoma, que sí que se están buscando medidas, está estudiando o terreno, mirar a fórmula de polo menos entre todos, entre o sector e a autonomía, a nosa autonomía, pois regenerar todo o que as pérdidas que temos, non? Sabemos que estamos revisando as zonas e vemos que hai moita catástrofe, unhas máis e outras menos, unhas zonas están esquilmadas, outras un pouco mellores, estamos no 90% xa dos estudios feitos cos biólogos, e, bueno, daqui para adiante, pois, cando se remite de mirar os estudios todos, pois, nos xuntaremos coa Consellería para buscar a fórmula, a ver como podemos solucionar isto e regenerar isto. Pérez apunta que a rexeneración dos bancos será clave para a recuperación da actividade marisqueira nas zonas máis afectadas, xa que algunhas confrarías que tiveron que deter o traballo dependen exclusivamente do marisqueo.